Esta é a imaxe da semana. A farola retirouse de forma temporal polo avance das obras de peonalización da praza. Contámosllelo no xornal semanal. Moi boas tardes, señoras e señores, benvidos a este xornal semanal. As obras de penalización da farola xa chegaron á propia praza e iso implicou que a primeira acción que se fixera fose retirar o emblemático farol que lle dá nome de forma popular a esta praza. Iso debeuse a dous motivos. Por unha banda, para evitar que sufriera danos durante as obras, por algún golpe accidental. E polo outro, para poder restauralo, porque o paso do tempo notouse no farol. Iso sí, no momento no que as obras vayan avanzando, recolocarase na súa ubicación definitiva, que será a que se votou no referendo de 2024. Ademais, desde este mércores prohibirase o acceso a dita praza. Os que suban por Pérez Biondi desde a avenida Benito Vigo serán desviados por Irmáns Valladares, que cambiará o seu sentido habitual. Mentras na farola fresarase e botarase formigón de limpeza, a previsión é que se reabra a praza antes da celebración do Entroido, momento no que os desfiles pasarán por ela. Os propietarios de dúas parcelas próximas á farola ofreceron cederllas ao concello para construir ali aparcadoiros disuasorios. Esta noticia avanzouna o Faro de Vigo. Os veciños de Guimarães celebraron que recuperaron o seu cruceiro, que fora derrubado hai 4 anos por unha pala. No outro lado da moeda atopanse as pontes de Liñares e Paradela. O BNG urxiu que se tomen medidas para evitar que se derruben. O BNG colocou balizas na Nacional 640 para sinalizar as bochancas. Con esta acción piden que se arranxe o firme da estrada. En febreiro comezará a instalación de medio centro de contedores marróns. A distribución das tarxetas para abrilo farase nas vindeiras semanas. A estrada destinará 2 millóns de euros asfaltados no rural. Neste primeiro trimestre comezarán os licitados con fondos do Plan Mais Provincia. O Concello convocou os produtores agrogandeiros da estrada a unha xornada que servirá para poñer en valor a súa actividade. A aclamación popular tivo efecto e regresaron as clases de baile para maiores de 60 anos. As inscricións pechan este martes. A estrada acollerá a presentación do libro de Nais a Fillas Receitas para non esquecer. Será este xoves ás 7:30 da tarde no Mono. Este venres presentouse a programación da 13ª edición do Pánico, o Festival de Cine de Terror da Estrada. Poden consultala na web do Xornal da Estrada. E esta semana foi unha semana de cambios para o estradense. Por unha banda, Álex Delegado deixou o equipo para ir xogar ao Montañeros, e pola outra, por rúa, deixou o Compostela para volver ao equipo roxillo. E a Casa do Estradense, o novo municipal, vai ter melloras, vaise substituir o tapete e mellorar a iluminación. No Manuel Regueiro comezarán as obras proximamente. Substituirase o peche actual e as gradas que se trasladarán ao campo do Vía. Ademais, construiránse novos aseos. Así rematamos este xornal semanal. Lembren que a vindeira semana, o luns, o martes e o venres, haberá folga de buses na provincia da Coruña, polo que a conexión entre a Estrada e Santiago pode non realizarse. Moitas grazas por estar aí e vémonos a semana que ven.